Pedimoslle ao Partido Socialista de Galicia que explicara aos pormenores da trama socialista que puxo en maus dunha rede fantasma de asociacións casi 2 millóns de euros a través de 160 contratos que presentan indicios de fraude. Os cerebros desa trama, o actual número 2 do Partido Socialista, o senador Pablo García, e o seu predecesor no cargo, o ex-conselleiro Ricardo Varela, negáronse a aclarar un caso no que hai unha presunta malversación de fondos, un presunto tráfico de influencias, un posible delito contra a facenda pública. Agora será a justicia que determine o grado de implicación que estas dúas personas teñen neste entramado. Un entramado que xa empezou a xudugarse cando descobrimos que o Partido Socialista pagou o soldo de unha das súas axentes electorales con fondos públicos. Un caso polo que xa hai un imputado, un alcalde do Partido Socialista neste mesmo xulgado. Agora, con 160 contratacións moi semellantes, a magnitud do caso medra e, polo tanto, confiamos plenamente na xusticia e en que se aclare este asunto.